6 meses despois da súa instalación, os semáforos do cruce de Sineiro na parroquia Cambadesa de Vilariño mantéñense apagados. A Asociación O Batuqueiro recolleu a preocupación dos veciños. E seguimos estando como estamos. Entonces, claro, nós queremos manifestar, porque o que é os veciños están bastante preocupados. Os membros da asociación están esperando que fagamos algo que dixo que iso hai que moverse, porque aquí está todo abandonado. Agora estamos entrando no inverno. Dentro de poucos días van a ser bastante máis largos. E o problema está aí. E os semáforos levan casi 7 meses colocados. A asociación asegura que tanto a Xunta como Fenosa remataron os trámites no mes de xullo. Agora a pelota estaría no tellado do Concello. Pro Batuqueiro, os veciños están no medio dunha pantomima política. Parece unha loita entre administracións e os veciños atópanse no medio, nun limbo, e uns polos outros, e non se lle dá unha solución. O inverno ven encima, esta vía ten moitísimo tráfico, como ben sabedes, une as vías, os accesos ás vías rápidas cos polígonos, ten moito tráfico pesado, parte a parroquia en dous, e por aí cruza moitísima xente todos os días para acceder sexa a igrexa, sexa a Casa de Cultura, sexan os colexios. Ademais da posta en funcionamento dos semáforos, está pendente o pintado de varios pasos de peóns na estrada. O Batuqueiro explica que a Xunta non o fará nos viais da súa titularidade ata que funcionen os semáforos, para evitar que a xente cruce sen estar regulado. Dende o Concello, pola súa banda, xustifican precisamente nesta falta de pintado que aínda non se puxeran en marcha. O expediente tivo entrada no Concello o 29 de xullo por parte da Xunta e o día 30 de xullo foi tramitado o expediente a Fenosa para a contratación da conexión. Finalmente parece que o tema está solucionado e nos pusemos en contacto coa Consellería para conectar xa e estamos á espera de que se pinten os pasos de peóns para conectarse aos semáforos tamén. O edil de Obras asegurou que o pintado xa está solicitado tanto na Deputación de Pontevedra como na Xunta de Galicia, administracións titulares das estradas que precisan desta actuación.